Primeiro foi a NASA, e agora Chévere pon en marcha a Berberecheira, un laboratorio de creación teatral do que Goldi Libre é o primeiro proxecto que sube ao escenario. Seguindo a liña marcada desde hai xa tempo, ten un trasfondo real, o do propio Goldi, que foi un insumiso no cárcere en tempos do, hoxe en día tan cuestionado, Felipe González. Xesús Ron no papel de director e Goldi no de protagonista, contanos como naceu todo. Falamos con César Goldi, con Xesús Ron, un parto esta obra por partida doble, non? Por un lado unha obra nova, pero por outro lado tamén o primeiro proxecto da Berberecheira, por empezar por isto último, que é a Berberecheira? Porque, e de paso, Xesús, contanos como facedes para topar os nomes, porque a NASA foi un éxito, agora a Berberecheira... Eu creo que os nomes responden a inspiración de querer ter o mar dentro de Santiago, non? Entón, por aí nunca hai fallo, porque a NASA fora surdira despois de reflexionar que todos os que estábamos ali, creo que menos un, viñamos de fora de Santiago, non? E moitos, aparte de zonas costeiras, non? Entón, bueno, era un pouco ese o imaginario espacial, e aquí, pois, tamén ten que ver con iso, non? Porque sí que Chévere ten unha ligazón, por un lado, porque con Carnota, con o Concello de Carnota, por un lado porque Miguel é de ali de Carnota, de Lira, pero por outro lado porque desde que empezou o grupo, pois sí que foi un sitio que sempre fomos, sempre nos encontramos, e teñen esa parte da praia de Carnota que é a Berberecheira, non? E entón, bueno, pois apareceu inmediatamente, non? Como ese referente, non? Queremos montar así un sitio onde nos encontramos, onde facer surdir traballos desde un punto de vista escénico, e de aí viña, pois eso, de coñecer aquela praia que é coidada, custodiada por xente que vive ali, que lle saca un rendemento, no? Porque dali pues, sacan berberechos, sacan ameixas, pero ao mesmo tempo a coidan coa vontade de non só coidala para obter o seu beneficio particular, sino tamén por manter aquele espacio para que todos os demais o poidamos seguir gozando, no? Entón nos parecía que era unha idea interesante para nós, de, bueno, pues, asociado a Chévere, ter unha praia ali onde as mareas suben e baixan, a mellor non coa mesma periodicidade, porque aquí pode ser un pouco máis caótico, pero deixar que suban, recoller o que obteñamos despois dunha marea, e que o que se recolla non sea exclusivamente para nós, sino tamén un pouco para outra xente. E entón, bueno, de momento empezamos a funcionar co grupo de colaboradores que tiña Chévere nos últimos anos, un pouco para manter ese punto de encontro, eses lazos, para contarnos historias uns aos outros, para acompañarnos un pouco máis nos procesos que cada un inicie, ou nas inquietudes que teña, e nos o único que de momento orientábamos a buscar historias que tivesen que ver ca liña de traballo que estaba facendo Chévere, sobre todo por aproveitar tamén metodoloxías que van surdindo do propio traballo da compañía. De aí que as primeiras historias que poñemos aí dentro deste criadeiro pues, teñen que ver coa memoria persoal, ou surden dunha memoria persoal, dunha experiencia persoal, dun exercicio de memoria individual, pero logo a través do teatro conectamos esa memoria persoal con unha memoria colectiva. De aí surde o proxecto que iniciamos con Goldi, que un pouco a súa historia, a súa experiencia persoal como insumiso que acabou no cárcere, pero tamén contamos a historia do movimento de insumisión, dun movimento de desobediencia civil moi importante en España e moi importante tamén para a nosa xeración, que é unha historia da nosa xeración que de alguma maneira tamén nos apetecía transmitir as xeracións máis novas. E hai outro traballo que se está dando tamén soporte, que se chama Salvador, e de outro colaborador do grupo que é Borja Fernández, e que resulta que empezou a indagar na súa familia e descubriu, digamos, unha ausencia. Non hai que descubrir, era consciente de que tiña unha ausencia, a figura do seu avó non existía, e atopou en Brasil, atopou outra familia en Brasil. Entón é unha historia tamén moi persoal, da memoria persoal e da súa familia, pero que nos conecta con todas esas derivadas dos movimentos migratorios
do século XX, no? que tanta influencia tiveron en Galicia, e xa non tratados desde un punto de vista socioeconómico, sino desde un punto de vista máis íntimo, no? do que supuseron para a convivencia e as relacións que se estableceron dentro das propias familias. Entón, bueno, pues son dous proxectos que agora mesmo, desde a Berberecheira, estamos dando soporte. Son soportes distintos, pues en Goldi Libre sí que estamos asumindo quizáis unha tutela maior e no proxecto de Borja pues, se lle dá un soporte de outro tipo. Pero bueno, un pouco é adaptarse ás necesidades de cada proxecto. No caso de Goldi Libre, bueno, o que estamos falando, non? É un pouco a experiencia túa como insumiso, como acabaches nas cárceres en aquela época. Canto hai de terapia persoal en esta obra, non? De terapia persoal, pois nada. Foi, digamos, máis que terapia persoal, foi engadir algo que quizáis, sí, porque falaba el de ausencias, había como unha ausencia quizáis de darlle importancia a algo que na miña memoria se estaba quedando como anecdótico, non? E de feito isto foi contado como unha anécdota e a xente de Chévere dixo de anécdota nada, con isto hai que facer algo, e me puxeron aí a currar, a traballar e empecé a escarbar na memoria e foi un proceso moi emotivo e moi reconfortante para min, non? Atopaches que tiña máis importancia o mellor da que sí, e que a xente lle daba máis importancia da que incluso lle daba eu, non? Bueno, volvín a toparme cos compañeiros de insumisión, volvín a investigar nos meus afectos, en como pensaba eu naquela época e tal, e atopamos un viaxe iniciático, non? Escarbei ata o momento en que cheguei a Santiago e como me fun relacionando con esta xente que acabei en Rompanfilas e acabei sendo insumiso. O sea, ao final converteuse nun viaxe iniciático, non? De como chega unha persoa a insumisión a pasar polo cárcere e como ese cárcere o transforma. Espero que para ben. Está ben tamén, porque un pouco este rollo de traballar coa realidade, ¿no? E con memorias así que están vinculadas con persoas, ¿no? Cando empezas a facer este traballo de documentación, a ver, quen está por aí, que tivo que ver, e neste caso se convertiu tamén como nun reencontro, ¿no? Sí. Con moita xente. Goldi é habitual nas últimas ultranoites. Supoño que é moi distinto facer sátira ou facer humor da realidade que vivir levar ao escenario a propia realidade, non? Que cambia moito o rol, non sei como te sentiches. Un pouco de todo, hai humor e tamén hai intimismo, non? Non sei como chamar, drama, digamos, drama non, pero intimismo, recordos, momentos así máis serios, máis profundos, tamén os hai. E humor tamén. E, bueno, me resultou especialmente fácil a partir do momento en que o Dire se lle ocurriu a idea de que fixese o relato en terceira persoa. Ou seja, xa que falamos dunha historia iniciática de transformación, pois que fose, digamos, a persoa de hoxendía, Goldi, o que conta a historia de César, aquel rapaz que chegou a Santiago, e iso a mí me permite ter un distanciamento que me permite ser entrañable ou ser cariñoso co personaxe, pero tamén ser irónico e pasarme un pouco con el. Hai un pouco de sátira, pero moi rebaixada, e claro, o traballo non é o mesmo que nunha outra noite, que aí vas collendo cousas da realidade, da actualidade, pero eso, para darlles como unha lavazada, non? E quedarte ti contento e a realidade tamén, un pouco quente, non? Aquí, claro, son meses de traballo que hai detrás, desde que empezas a facer alguna... hai máis dun ano, que de alguna maneira se empezou a facer algún traballo desto, e nos últimos meses que son moi intensos, claro, a autoexigencia é que hai que chegar a un nivel, digamos, moito máis profundo e a unha elaboración moito máis detallada da que chegas nunha outra noite. Entón, a mellor empezas achegaste cunha vontade de facer unha sátira, de ser moi gamberro, e logo, bueno, pues entran moitísimos máis factores. Entón, creo que o que se propón é unha viaxe tamén emocional, non? Sí. Hai nostalgia, hai crítica a un pasado recente da historia da democracia en España, que agora vemos moitas das consecuencias, pero que a nos tocou vivilo en carne propia nos anos 80, cando un goberno socialista pois de repente defrauda unha xeración de xente moi nova, como éramos nós
Entón, e logo hai unha viaxe máis íntima, e o que decía, un pouco tamén este plan. Non sei se o feito de que se mencione no subtítulo, digamos, a historia dun insumiso nas cárceles de Felipe González en este momento histórico que estamos vivindo, onde é unha figura tan cuestionada, non sei se é provocado ou simplemente circunstancial, porque hai un ano cando empezachedes con isto tampouco se esperaba isto, non? A ver se acaba no cárcel, e entón... Complétase o círculo. No, pero a min gustame moito o título, porque Felipe González xa se converteu nunha figura como Aznar, unha especie de Saurón, non? Que non se sabe se están vivos ou mortos e que de repente aparecen aí a mí gustame velo así, non sei se a intención cando se lle puxo o subtítulo era esa, pero Sí, eu creo que ten que ver, non? Porque ten moito que claro, ver. era un pouco colocar aí o nome dunha persoa, dun personaxe histórico que aínda está tendo tanta influencia a día de hoxe sobre a realidade política española. E por outro lado tamén era poñer o acento en que falamos de unha época democrática, non? Estamos falando de cárceres que supostamente xa estaban nun estado democrático, e evidentemente outro día falando con unha rapaza que tamén está facendo un traballo sobre a memoria da súa familia e ten que ver moito coa guerra civil e a posguerra e o exilio, decía, joder, pero hai unha diferencia. Nos podemos criticar aos gobernos socialistas como era o tratamento que se lle deu judicial, xurídico, legislativo, o tema de insumisión e obxección de conciencia, pero polo menos tedes un sumario, non? Tedes algo escrito e hai unha causa. Na guerra civil e na posguerra a xente acababa no caldeiro ou morta e nunca existiu ningún papel escrito, non existe unha causa, non? Evidentemente somos conscientes desa diferencia, pero ao mesmo tempo isto é algo que pasou xa nun estado democrático. E creo que chegamos a tempo, porque xa houve algún papel que non conseguín porque estaba, como lle chaman eles, expurgado. O sea, que xa está metido en unha especie de almacéns onde xa ninguén quere ir ali a... Non era suficientemente interesante o teu caso para... No. Pero é curioso que Felipe González ven moi a conto, porque eran os primeiros anos tamén de cando fixo a lei de obxección de conciencia, foi 2 anos despois de chegar ao poder, e é curioso que un goberno en teoría de esquerdas en todo o que tiña que ver en torno ao militarismo tiña unha especial inquina, non? É curioso que o PSOE tuvera esa raiva contra nós e que nos perseguira, incluso nos chegara a comparar con etarras ou con asesinos e tal, non? Aí hai tamén unha historia que non está diserida, non? E o PSOE é o máis emblemático, que é a idea de patria e a idea de que é España. Eu creo que todo aquel problema que hubo cos insumisos evidentemente tiña que ver con que eles estaban preocupados por resolver outros problemas e porque había unha idea de España e do que é a patria que seguía estando moi influenciada polo franquismo, polos militares, e que agora aflora de novo, porque o debate actual que hai agora mesmo na realidade é que idea temos de España, e evidentemente o PSOE está colocado nunha posición que entronca coa liña política e legislativa que seguiron co tema da obxección de conciencia. Que aflora o debate do militarismo tamén, novamente, non? Pois, non sei, xa só no aspecto tecnolóxico, xa agora empeza a haber uns líos tremendos aí coas novas armas, estas as tecnoloxías, os robots soldados e tal, que carecen de ningún tipo de criterio, non? Entón, está habendo outra vez debates a nivel internacional, non? Sobre o militarismo e volven a xurdir os mesmos temas que xurdían cando nos estábamos en activo, o seja, o tema da industria armamentística, o tema de por que se invaden uns países, outros non, que o que se nos conta de verdade de todo, estes lodos de que augas veñen, porque nos vemos os lodos, pero non nos contan de que augas veñen, non? En estes cambios sociais que son evidentes que estamos vivindo, supoño que un dos mellores espectadores ao mesmo tempo dos mellores digamos tecnoloxías para lembralos e para analizar o que sucede é o teatro, non? É dicir, hai curioso que o teatro sigue igual que fai centos de anos, mirando a realidade e contándola dun mesmo xeito, e pode contar o que pasa hoxe en día con historias de fai o mellor 20 anos, non? Ou 30 anos. Sí, nós, bueno, nestes últimos anos sí que chévere asumimos un pouco esta función que pode ter ou que ten o teatro, non? Que de documentar a realidade.
E claro, evidentemente, cando levamos un escenario hai unha parte que está ficcionado, ou que está colocada, porque o que facemos encima do escenario é contar unha historia teatralizada, non? Adaptada ao espacio do escenario, está concentrada, pero sí, evidentemente hai unha capacidade que o teatro non perdeu desde hai miles de anos, que é que hai unha serie de persoas que deciden, e é unha decisión voluntaria, e para cumplirla asume todo o mundo un esforzo, non? Que é encontrarse nunha sala e compartir unha historia. Uns a contan deste escenario e os outros están participando desa experiencia. Ten un punto de rito tamén que creo que son digamos, as bases que fan que o teatro siga mantendo esa credibilidade, porque ao final do que estamos falando eu creo que é de credibilidade, de que é creíble o que se conta unha persoa a outra nun escenario, por iso sigue tan vivo. Algo que é moi libre, o teatro sempre foi, creo que sigue sendo moi libre, que non ten as ataduras industriais ou de distribución que poden ter outras linguaxes como a cinematográfica, audiovisual, mesmo a propia literatura. O teatro é moi libre porque é alguén que decide ponerse aí en público, contar unha historia, e é moi difícil de reprimir ese discurso. Dúas preguntas máis para rematar. Unha, a Goldi, gravamos esta entrevista cando xa pasou o primeiro día, que a veces o máis complexo, non? Despois de todo este traballo ao longo dos últimos meses, despois da estrea, como ves o cativo? Como crees, por onde crees que pode evolucionar? Como te sintes despois desa estrea? Síntome ben porque foi un traballo intenso. Claro, intenso e a vez, pois como eu me sentía inevitablemente moi responsable da criatura, quizáis máis do que debía, pero así me sentín, e onte foi un trance así, non sei, eu estaba nervioso e tal, pero despois as cousas eu penso que saíron ben e van por bo camiño. Eu penso que si, eu penso que o neno, se o cuidamos e tal, pois vai andar ben. Eu estou moi contento. Xesús parece que cada vez se sente máis cómodo, bueno, sempre se sentiu, non? Pero que gustalle cada vez máis o papel de director, estar aí detrás das bambalinas, ou non? O nome ese de director é horrible, como todas estas cousas. Non é unha dirección así moi... Non, a ver, hai un momento que tes que asumir, non sei, unhas responsabilidades ou que o traballo necesita máis dedicación, máis tempo, e bueno, pois sí, estamos asumindo un pouco, pero é bastante integral, é dicir, que non, eu creo que aquí sobre todo é un traballo de creación, no que en este caso participamos, bueno, un grupo de xente, ao final os que máis metidos estivemos, pois foi Goldi, fun eu, e tamén foi Patricia, de Lorenzo, logo tamén estivo Xacobe, tamén estivo Manolo Cortés, e vale, alguén un pouco ten que liderar e tirar do carro para leválo hacia un lado ou hacia outro, ou distanciarse un pouco máis, ou procurar distanciarse para ver se vamos correctamente, e como xa levas traballos anteriores feitos e tes, si queres, esa parte máis asimilada, si que podes rescatar, non? Elementos que xa se probaron noutro traballo e que aquí os podes meter. Entón, si, bueno, eu, estou asumindo esta responsabilidade, e o que implica é que cada vez estás menos no escenario, porque non quedan moitas forzas despois de tantas horas así detrás para seguir... Menos mal que foi o director. Así o parto foi bon, porque o señor doutor o xinecólogo estuvo coidando moi ben a criatura durante o embarazo. Moi ben, moitas gracias aos dous.